Esta mañá presentábase nas instalacións do Náutico Ribeirense unha nova edición, e xa van 7 da travesía a nado Illa de Rúa. A actividade que terá lugar este vindeiro domingo está organizada pola Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro. En ela prevese unha participación duns 150 nadadores, a totalidade das prazas previstas. Agora mesmo xa temos todas as inscripcións pechadas, estamos dándonos conta de que cada ano se pechan antes, co cual a demanda vai en un amplio crecemento. Veñen nadadores de todos os puntos de Galicia e de moitos diferentes puntos de España. É a primeira vez que se completa tan rápido a inscripción dos nadadores, as 150 plazas, que van ser 105 homes e 45 mulleres. Eso que decía María José, que lle dá unha visibilidade moi grande e unha importancia tremenda a nivel de Galicia deste tipo de travesía, que é a única en España que colabora ca Asociación contra o Cancro e que está collendo xa un nivel de popularidade. Dende a organización destacaron o apoio de numerosas empresas e casas comerciais que coas súas aportacións fan posible que a proba cun marcado carácter solidario poida celebrarse. Como en edicións anteriores, a iniciativa contará tamén co apoio do Club Náutico Ribeira do Concello. Están conseguindo mobilizar a sociedade ribeirense en diferentes eventos e un destes é a proba que hoxe estamos a presentar. Ademais, gustaríame destacar e recoñecer non só o traballo da Asociación Española contra o Cancro, senón tamén de todas as empresas ribeirenses que están colaborando para que esta proba sexa posible e ademais de dúas entidades ou dúas institucións como pode ser o Concello de Ribeira, pero tamén o Club Náutico de Ribeira que presta as súas instalacións para poder albergar un evento deportivo como este. Esta é a sétima, ojalá fose a última. Ojalá fose a última e me explico, porque eso quería dicir que xa non tiñamos que loitar, estar unidos para conseguir todas as mellores posibles para eliminar esa enfermedade. Aunque sí é verdad que hubo moitos logros positivos, pero bueno, ainda hai que seguir traballando en eso. A Asociación contra o Cancro de Ribeira está facendo unha labor inconveniable. Este ano a organización da proba aproveitará o acto do domingo para renderlle unha homenaxe especial á nadadora local Gloria Lijó.